Boas noites. Novidades na operación Pokémon. A xuíza Pilar de Lara levantou hoxe o segredo de sumario de prácticamente toda a operación. O alzamento abarca a preto de 120 tomos que conforman a causa. O xulgado de instrución número 1 de Lugo comunicoulle hoxe ás partes o levantamento do segredo de sumario da operación Pokémon, un alzamento que abarca os preto de 120 tomos que compoñen a causa, a excepción de algúns folios, segundo informa o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Ademais, a xuíza Pilar de Lara aceptou a personación do secretario municipal do Concello de Santiago, Javier Castiñeira, que foi apartado polo Partido Popular. De Lara recibiu hoxe a Javier Castiñeira no seu despacho para coñecer os argumentos da súa petición. O que fora secretario municipal ata a chegada do PP ao goberno local compostelán presentou o pasado luns un escrito á xuíza para poder acceder ao sumario e coñecer o seu contido. No mesmo recóllese unha conversa telefónica na que o xerente de Aquagest en Santiago, José Luis Míguez, sostén que Conde Roa, cando aínda era alcalde de Santiago, chamou ao presidente da Xunta para que se axilizase o cambio dos postos de interventor e de secretario no Concello compostelán porque os actuais o estaban retrasando todo, en referencia á renovación do contrato coa concesionaria do Servizo de Augas. En días pasados, a voceira do Goberno local de Compostela, María Pardo, defendeu que tanto o exsecretario como a anterior interventora foron desprazados dos seus postos con total lexitimidade para poñer a persoas de confianza a traballar co novo goberno. Seguimos falando da Pokémon. Segundo publica hoxe El Progreso, apuntálanse as sospeitas de posibles irregularidades na concesión da explotación da fábrica da luz, xa que o representante da empresa que gañou o concurso é Miguel García Gesto, un dos principais imputados na causa. A investigación sobre a adxudicación da explotación da antiga fábrica da luz en Lugo pode converterse noutra bomba de reloxería. Segundo informa o xornal El Progreso, o representante en Lugo da empresa que gañou o concurso era Miguel García Gesto. Esta é a peza do quebracabezas que restaba para confirmar as sospeitas de posibles irregularidades nesta concesión. Inca, con sede en Oviedo, foi a sorprendente gañadora do concurso en abril de 2008. O seu proxecto consistía en aproveitar o lugar como un espazo expositivo sobre a auga, pero ao mesmo tempo facer negocio cun aproveitamento hidroeléctrico. Os servizos electromecánicos do Concello informaron sobre as propostas de todas as empresas e Inca non era a mellor, era a terceira, entre outros motivos, porque rehabilitaban as turbinas, pero non garantizaban a rehabilitación in situ. O Concello deixou a empresa certa liberdade para que fixera propostas, unha vez gañou o concurso. 3 meses despois, Liñares foi nomeado presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, é dicir, con capacidades de decisión sobre o aproveitamento hidroeléctrico. Ao mesmo tempo, a empresa pediu unha ampliación do caudal que necesitaba para instalarse, e todo iso a través do seu home en Lugo, García Gesto, que durante os anos seguintes foi quen atendeu os asuntos en Lugo da empresa asturiana. Pechouse a instrución do dobre crime de Xermade. Esta mañá celebrouse nos xulgados de Vilalba a audiencia preliminar. Agora, a xuíza encargada do caso trasladará a causa á audiencia provincial, onde se celebrará un xuízo con xurado popular. A audiencia preliminar polo dobre crime de Xermade, que se celebrou esta mañá no xulgado de primeira instancia e instrucción número 2 de Vilalba, foi máis breve do agardado, xa que ningún dos dous acusados foi citado e tampouco as partes, nin a acusación nin a defensa, solicitaron a práctica de novas probas. Todo foi segundo o guión previsto e as acusacións, tanto a particular como o Ministerio Fiscal, solicitaron a apertura do xuízo oral, mentres que a defensa dun dos imputados, Juan José Calaza, coñecido como Pibe, solicitou o sobresemento da causa ao considerar que o seu cliente non tivo ningunha participación nos feitos. O abogado que se ocupa da defensa de Calaza, Antonio Platas, recoñeceu que non é habitual que os acusados estén ausentes nesta vista, pero tamén matizou
que a lei non di que teñan que estar presentes, xa que están representados legalmente polos seus abogados. Con esta audiencia preliminar queda pechada a fase de instrucción, polo que agora a xuíza que se fixo cargo da causa terá que editar un auto de apertura dun xuízo oral, que será trasladado á audiencia provincial, onde ambos acusados serán xulgados por un xurado popular, segundo explicou Platas. O fiscal solicita pros dous acusados, Juan José Calaza e Brais Lozano, 25 anos de cadea por cada un dos asesinatos de Vítor Hermida e do seu fillo Eulogio e outros 19 pola tentativa de homicidio de Domitila Rodríguez, ferida de gravidade. Os sindicatos Comisións Obreiras e UGT convocaron hoxe manifestacións en varias localidades galegas na defensa das pensións. Critican que a revalorización da que fala o goberno estatal supón unha gran perda adquisitiva para os pensionistas. Hoxe o que estamos reivindicando é a subida das pensións, que normalmente tiñan que subir o IPC un 2%, e a subida do goberno un 0,25. Un 0,25 supón unha subida dunha pensión de 400 euros, 1 euro, que lle vai subir ás familias, cando se subir o 2% serían 8 euros. Entón, para facer unha comparación con 1 euro, co que está subindo a luz, o que están subindo todas as cuestións, hai que pagar os servicios sociales, hai que pagar as medicinas, etcétera, etcétera. O que está mandando esta xente é a indigencia a todos os pensionistas. A maior parte deles de Galicia que estamos cobrando pensións sobre 400 euros. Das comunidades autónomas de toda España, Galicia é a que pensións máis baixas cobra. Entón, aí está a reivindicación de hoxe en todas as sedes do INS de Galicia, pois estamos reivindicando a subida xusta, polo menos o IPC, que é o que prometeron. Están falando sempre dunha crisis económica, esta non é unha crisis económica, esta é unha crisis política, que temos dous partidos no poder, tanto o PP, que está ahora gobernando, como o PSOE, que están en crisis, hipotecados polo capital, e están permitindo que se fagan estas barbaridades, recortando en todos os servicios sociales, sanidade, ensino, pensionistas e cos paraos, que é con os que máis están cebando para facer a súa política económica e dar os beneficios a quen llos dan. Xa se están vendo que a banca e a todos os grandes capitales, os grupos de inversión, que son os que se están levando o beneficio da crise, están sacando unha tallada increíble. En clave municipal, hoxe o Partido Popular criticou que os paneis solares do CEAO sigan sen conectarse á rede incluso despois de gastar 90.000 euros en arranxalos. A edil popular, Isabel de Besa, lamentou que esta instalación siga sen funcionar 7 anos despois da súa inauguración. Los paneles solares del CEAO son otro ejemplo más de la desfachatez, del despilfarro y de la falta de gestión de este gobierno local. Después de 7 años, como saben ustedes, con un proyecto supuestamente puntero en el ámbito de las energías renovables, seguimos en el mismo punto, o si me apuran, peor, porque se acaban de gastar otros 90.000 euros en concepto de mejoras que se suman a los 800.000 euros ya destinados en este supuesto parque de energías alternativas del polígono industrial del CEAO, que a día de hoy sigue sin conectarse a la red, única y exclusivamente por la incapacidad de gestión del concejal de turno para negociar con la compañía suministradora. Y desde el Grupo Municipal del Partido Popular insistimos una vez más en que es una pena que todo este dinero de los lucenses se invierta en esta infraestructura, que, como digo, era un proyecto estrella de la política medioambiental del Gobierno socialista y, bien, no entendemos que no se hayan destinado a otro tipo de iniciativas encaminadas a reducir ese consumo eléctrico de este ayuntamiento, que es uno de los más elevados, podemos decir que ronda los 4 millones de euros. Queremos saber definitivamente cuánto se ha invertido como cifra final,
queremos saber por qué a día de hoy sigue sin estar enchufado a la red y, por lo tanto, al no volcar la energía, los lucenses no nos podemos beneficiar de ese rendimiento económico al reducir la factura eléctrica, y queremos saber si han hecho una valoración, porque en su momento decían que esas placas solares que estaban allí colocadas iban a reportar un beneficio en torno a 16.000 euros anuales. Queremos saber si esa cifra se sigue manejando esa cifra, o cuánto tiene pensado el Concello invertir, porque para sacar rentabilidad a los 900.000 euros que ahora se llevan invertidos allí, pues echando cálculos, si salen a 16.000 euros anuales, pues díganme ustedes, casi 60 años para sacarle beneficio a aquello. O 15 de febreiro é o Día Internacional do Cancro Infantil. En Lugo, o grupo de pais e mozos adolescentes afectados celebrarán na véspera, o día 14, para que poida acudir máis público. Este ano queren facer ver o lado máis humano desta doenza, que é a primeira causa de morte por enfermidade entre os nenos dos países desenvoltos. Por iso, en vez de conferencias con datos estadísticos, falarán 5 rapaces da súa propia experiencia vital coa enfermidade. Os símbolos serán as capas amarelas, porque consideran que os nenos que teñen esta enfermidade son heróis. Ademais destas charlas, o día 14, no Hospital Lucus Augusti, tamén haberá outras actividades, como, por exemplo, a actuación da cantante Lucía Pérez. El cáncer infantil es la primera causa de muerte por enfermedad en los más pequeños dentro de los países desarrollados. En España se detectan entre 1.000 y 1.100 casos nuevos por año en niños de 0 a 14 años. Y estadísticamente, el tumor infantil supone entre el 0,5% y el 1% del total de neoplasias. Las buenas noticias son que desde los años 80 la mortalidad ha disminuido un 50% y actualmente el índice de supervivencia llega al 100% en algunos tumores, como retinoblastomas y linfomas de Hodgkin. Otros, como los carcinomas, superan el 90% y la leucemia linfoblástica aguda, el más frecuente de las leucemias, o los linfomas no Hodgkin superan el 80%. Con este motivo, se pretende hacer visible a este colectivo y para ello se ha diseñado una serie de actividades con el propósito de involucrar a toda la sociedad, especialmente a los niños, apoyando a todos estos pacientes ahora diagnosticados, que con toda probabilidad llegarán a ser adultos supervivientes de cáncer. Bueno, diferenciamos dos actos: el acto institucional, que será en el salón del Hospital Universitario Lucus Augusti a la 1:00, y será con la llegada al hospital de 5 jóvenes, capas amarillas, y la cantante Lucía Pérez, en los coches oficiales del evento, patrocinados por BMW Lugauto, con reparto de claveles amarillos. La recepción de autoridades y composición de la mesa, actuación de Lucía Pérez. A continuación, apertura del acto a cargo de la doctora Consuelo Calviño y el doctor José Paz. Habrá una exposición de María José López Torrón, que es una psicóloga infantil. Después, experiencias personales de 3 de los jóvenes capas amarillas sobre su experiencia personal con la enfermedad. Bueno, esto viene porque consideramos que mejor que estadísticas y ponencias de médicos, pues tal vez con las experiencias personales de la gente con cáncer cambiemos tal vez de perspectiva hacia la enfermedad. Despois de 3 semanas de parón, o Azcar volta á competición esta fin de semana. Será o sábado ante o Magna Navarra. O Azcar Lugo regresa esta fin de semana á competición despois de 3 semanas de parón por mor da disputa do Campeonato de Europa. Os de Diego Ríos terán no seu regreso un calendario moi exixente, xa que terán que afrontar en 7 días 3 partidos de alto nivel, 2 de Liga ante Magna Navarra e Manacor e un de Copa do Rei ante el Pozo Murcia.
Os lucenses retomarán a Liga con 16 puntos, 9 por encima do último posto, o único de descenso, e a outros 9 dos postos de playoff polo título. O primeiro encontro desta serie será este sábado ás 6:30 ante o Magna Navarra, no que será unha dura proba pros de Diego Ríos. Posteriormente, e xa no Municipal de Lugo, será el Pozo Murcio que poña a proba de novos lucenses. O partido será o martes a partir das 9 da noite e dende mañá mesmo estarán as entradas á venda. Para os socios o prezo será de 5 euros, mentes que os xuvenís e os nenos entrarán de balde. Para os non socios, o custe será de 12 euros no caso dos adultos, xuvenís 6 e nenos 1 euro. Para rematar este maratón, o venres o Azcar visitará o Manacor e pechará así unha serie de encontros que poderían aclarar os obxectivos polos que loitarán os de Diego Ríos, que pasan pola Copa do Rei e por unha hipotética clasificación pros play-off polo título. Despedímonos coa mostra de Santiago Catalán que se pode ver na Galería Clérigos. Pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.